Nací o 8/7/41. Nací en Feás, Calvos de Randín. Tuve dous irmáns, unha irmá e un irmán. O irmán morreu aos 20 anos, porque estaba enfermo dos huesos. Tiña unha enfermedade degenerativa e morreu aos 20 anos. A miña nai morreu cando eu tiña 4 aniños e meu pai volveuse casar logo de morrer a miña nai, volveuse casar e foi cando tuveron o meu irmão, que era meu irmão, e eu criei-me cos abuelos nunha casa moi religiosa, unha familia moi querida no pueblo. O meu abuelo era xa moi maior, estaba moi mal dos huesos tamén, botaba todos os invernos na cama e todo eso, e non traballaba xa nin nada. Pero a miña abuela tecía no tear e traballaba no liño, entonces seguiu traballando moitísimos anos, hasta que morreu, ela seguiu traballando, ela morreu casi no tear. Vostede aprendeu ali a traballar o liño? Eu, claro, que aprendín ali, non é que aprendera, que eu casi non o fixen nunca, era moi noviña, fixen algunha cousiña, pero era moi noviña, non... A ver, non é como para aprender, non, pero quedoume todo o que vin. Quedoume todo o que vin. De feito, se me poño fago, porque aí tes a mostra. E despois, claro, había 4 tearras na casa que eran unha reliquia. Cada tear daqueles era unha reliquia, porque estaban tan gastadiños e tan alisadiños de traballar neles que era unha delicia ver aqueles teares. Na escola, precisamente, os maestros que viñan ao pueblo paraban todos na casa do meu abuelo, ou sea, dos meus abuelos. E eu criei-me cos maestros ali na casa. A ver, xa conocín poucos porque xa cando eu iba á escola xa era maiorciño, porque de pequeniños ali non se iba á escola. Entón, despois, cando se empezaba a ir á escola, un día tiñas que ir car vacas, outro día tiñas que ir á erva ao prado, outro día... O sea, que nunca podías ir sempre á escola. Tiñas que botar a mão no que eso, e a xente non tiña moito interese en que os rapazes tamén fueran á escola, tampouco daquelas. Non é como agora que os obligan. Pero había tempo para xogar os rapaces, a partir da escola... Sí, a partir das horas da escola, sí, aos escureceres, salías da casa e xogabas tal, sobre todo no verano. No inverno xa non había ningún de xogar, porque había uns bulleiros nos camiños e todo que metía medo. Pero sí que daba tempo. Lembra algún xogo cas súas amigas, cas nenas? Sí, os que habían daquelas, que precisamente... Ainda me preguntaba a miña neta outro día: abuela, tú recordas todos os xogos que facías cando eras nena e tal? Dixo, outros xoguetes que tiñas? Dixo, os xoguetes nosos eran un gacho dunha corda vella e saltar á comba, facer un truco no suelo, un dibujo cuadrado a cuadriños que lle chamaban o truco, e con un cacho dunha tella a darlle co pé. E esas cousas todas. A roda, cantando unha canción e andando ao redor e tal, e así. O escondite, e era o que había. Era o que había. A billarda. A billarda tamén xogaba. Había outro que lle chamaban a porca. Sabes o que é? Bueno, e así, esas cousas non había máis nada. O xogaron unhas coiñas, 3 coiñas redondas, xogaban as camao na terra, levantalas ao aire, a que máis veces lle collera no aire era que anaban. E así esas cousas, esas tontas de todo. Lembra como eran as festas, xa cando empezou de moza a mocear? Como eran aquelas festas? Que música había? Como se facía? A ver, daquelas festas eran á tarde, non eran de noite como se fan agora aquí. Eran de tarde, despois de comer un rato e tal, despois empezaba a festa, facíase nun rincón do pueblo, chamabanlle unha aira, onde facían a festa, ou mallaban un centeo ese, entón servía para todo. Pero daquelas só había bandas. Eu daquelas nunca oín un gaiteiro, nin nada, non se sabía nin dun gaiteiro, nin de nada, porque por ali non había, tampouco. Por onde nós non había. Eran bandas de música? Só bandas de música, a banda de tal sitio, ou a banda de tal sitio e tal. E así, tocaban na
na procesión, tocaban ao salir da misa un pouquito, e logo despois o baile á noite, á tarde. A ver, aos 18 anos. Moi nova. Aos 18 anos. Para aquelas non era moi nova, non? Non, nin moi bella tampouco. Nin moi bella tampouco. Máis ou menos. Pero caseime aos 18 anos e caseime cun chico que era do barco de Valdeorras. E ao chico hai unha historia moi eso como o conocín. Porque foi pola mili. Foi un veciño dali do pueblo a mili, estuveron xuntos alá, e o chico do meu pueblo levaba unha foto donde estaba eu cunha irmá dil e outras 3 primas miñas. O sea, máis ben 2 amigas e unha prima. E resulta que lle dixo podíasme dar a dirección dunha rapaza desas perdón dunha rapaza desas que escribíalle a ver se me contestaba, pero así de broma. E dixolle o outro, dixo, bo, pois se queres doucha desta ou desta ou desta. As outras na foto estaban todas de diante, entonces estaban máis aumentadas, porque claro, no primeiro plano sempre se sale máis aumentado. E eu non era que fora moito máis que ela, ou non moito menos que ela, nin nada, pero estaba máis atrás, entonces estaba así como máis menudita. Entonces dixolle, destas non, se tal desta, esta pode ser a única que me conteste, como que anda. Entonces dixolle, pero ele non lle quería dar, porque ele estaba medio algo por min, e ele non, a mí non me dicía nada, nunca me dixo nada. E eu non o sabía tampouco, porque eu non lle notaba nada. Tan coincidente foi a cousa que eu era a que lle escribía as cartas á nai dil para o chico do meu pueblo. Entonces, dixe, bueno, pois, por fin deulle a dirección. Por fin deulle a dirección, dixo, a ver se che contesta ou non. Bueno, eu tiña unha mestra ali na casa que eu non lle quería contestar nin un rabo de gaita. Tiña unha mestra ali na casa e dixo, se contestalle, muller, contestalle ao rapaz, que é logo que mal lle faz por lle contestar e tal. Entón, puxamos e escribimoslle as dúas, contestamos. Bueno, pois daí empezou o choi. E veu, non sei se veu 2 veces ou así, onde vin antes de nos casar. Tú fíjate, vino 2 veces. Unha cousa rara de todo, rara. Pero tiña ali unha tía, que a tía non estaba un pouquiño fastidiada do alcohol, estuvo toda a vida así mal. E era a que mandaba na casa. Unha tía solteira que había, era a que mandaba ali, había que fazer todo o mundo o que decía a tía. Ordenou de boda e aí vai morena. Eu había tido algún rapacito máis por ali e tal, pero, a ver, así, nada serio, non? Nada serio porque daquelas estabas con máis que un. Ao mellor estabas un rato falando con un e despoñías aquilo e dali a un pouco falabas con outro. Pero sempre á porta da casa. O sea, era o que había. Como foi a boda? Que lembra desa boda? Bueno, a boda foi unha bodiña daquelas... Unha boda como se facían daquelas todas que mal. Unhas 25 personas ou así, que non éramos máis. Viñeron algunha familia da lá, pero moi pouquiña, porque daquelas era moi difícil ir de viaxe dun lado ao outro. Non había non había comodidade, non había nada. Entonces, tuveron que parar aquí un día ou 2, por conta de que, claro, non se podía ir nin vir cando se quixera. Feita na casa, coller a miña tía marchou un tratante que tiña, porque daquelas todo o mundo tiña facenda na casa e tal, pero a miña tía non tiña casi nada así de facenda na casa, como traballaba en eso do liño non.
Foi un don tratante que había ali noutro pueblo que andaba comprando reses así nos pueblos. Comproulle un carneiro que lle valeu 1000 pesetas naquele momento. Mira que carneiro sería. Pois mataron carneiro ali, carneiro na boda, que Dios te criou de todas as maneiras. Pois o choio foi que estudiou algo de fotógrafo, non é que estudiara, aprendeu algo con algún fotógrafo, foi ele. Primeiro estuvo no barco que iba ali un don fotógrafo que había ali no outro pueblo, iba de vez en cuando onde que lle dera así algunha información do que facía falta tal. Pero despois marchamos para Suiza, e ali en Suiza tamén deu ir un don fotógrafo ali en Suiza, estivemos en Ginebra, e foi, de vez en cuando tamén iba onde aquel señor e daballe algunha, que xa non traballaba tampouco. Entonces, o que aprendeu foi así, tampouco aprendeu así, nin estudiou. Entonces, cando viñamos, chegámos a Xinzo, alquilamos un pisito para ali o que había, máis ou menos, que daquel tamén non había grande cousa que alquilar. Empezou a decir, e agora que vou facer, pois, como traía tan metido a cousa, el gustaballe moito eso de fotógrafo. Entonces, tratou de montarmos algo de fotografía, de montala el, para traballar el, que eu non tiña intención de cousa ninguna, nin de nada. Pero cando se empezou a montar, claro, foi a Madrid e comprou a miña maquinaria, sabes que ainda está aí que... Daquelas era o millorciño que había no comercio para fotografía, para estudio. Comprou todo e trouxo, pero despois puxos a montar e ele era moi nervioso, non tiña paciencia ninguna, nin cousa ninguna. Puxos a montar e casi non o dá montado, porque se enfadaba cas cousas e tal. De todas formas foi montando a cousa tal, empezou a facer pruebas, non lle salían como el quería, claro, porque non sabía como é debido. Dunha traía maquinaria nova que non entendía como é debido, e doutra empezaba a facelo, o que non fixera nunca antes. Empezou a facer pruebas, non salían, a nós traían os fritos, porque tanto a nós como a min, para facer pruebas, claro, éramos nós os que estábamos ali para facelas. Pois, alá un bo día cansouse, ainda saleu unha vez ou dúas a facer unhas bodas e tal, pero non foi capaz porque non tiña paciencia. Empecei eu a coller as cousas, polo que lle vin a el, que eu non sabía nadita, pero polo que lle iba vendo a el, e el dicíame, mira, isto fais así, en algún momento que estaba así ben, el dicíame as cousas. Pois eu fun collendo as cousas e tal, e fun intentando, pouquiño a pouco, moi pouquiño a pouco. Pero bueno, como aquilo que aprendía, pois íbame quedando bastante ben, pois naquilo que iba estando xa máis segura, pois despois intentaba outra cousa e tal. Entón fun aprendendo así, máis ou menos. Cando tal, fíxeme con unha clienteleña bastante bonita e bastante boa, e xa me fun botando, pero en pleno. E saliume todo moi ben, gracias a Dios. Sempre me respetaron moito, a xente, moitísimo, a pesar de que era muller e tal, pois todo o mundo me respetou moito. Pero sempre tuveches anécdotas e cousas que che pasan que nunca querixeras que che pasaran, non? Cando me puxen a traballar, a primeira foto que salín, porque eu dentro xa traballaba así algo ben, pero fora nunca salira. Entón veu un chico un día que dixo, eu quería que me fixera unha foto no carnaval, na calle. Entón eu baixei á calle e fixenlla na calle. Pois, pero outro día ven a Guardia Civil que tiña unha denuncia posta. Entón, claro, chamaronme ali ao cuartel e dixo,
tan pronto cheguei e dixelle, mire, porque eu non lle preguntei nin quen me denunciara nin quen non, pero según cheguei xa me dixo o cabo que me interrogaba, dicele, voulle dicir unha cousa, sabes quen é o teu enemigo? O do teu oficio. Entón, con eso xa me dixo todo quen me denunciara. Eu non cabreime moito comigo, non con nadie, non lle chamei a atención ao señor, nada, eu como se non houbera pasado nada. Pero collino tanto peito que ele foi-me denunciar en como eu non estaba documentada para poder traballar. Entón eu collín tan a peito que para outro día collín e marchei a Ourense e fui-me, ou sea, informar a ver todo o que me facía falta para poder traballar. Pero traballar de verdade, en todo. Dixéronme todo o que tiña que facer, tardei unha semana en arreglar todo. Todos os documentos que me facían falta e todo o que había que facer, trouxen todo preparado. Collín ao día das comunións, planteilleme na iglesia. El quedou, puxose de 1000 colores. Puxose de 1000 colores. Tanto foi así que os veciños todos que vivían por ali a rodo conocíanos a miña e todos me foron felicitar, dixe, vai a valiente que fuches. Vai a valiente que fuches, eso non fai calquera. A ver, a min gustábame moito facer fotos pero bonitas así, a ver, originales e así, pero a xente daquelas non se adaptaba a eso, porque a xente daquelas non entendía moito deso. Entón, foi cando era moito na emigración. E deixaban os nenos, os matrimonios deixaban os nenos todos aos abuelos, tal. Entón, había que facer a foto ao neniño, pero que quedara ben plantado, ben de pé, ben rígido e ben plantado, ben de frente. Ali non ordenara de poñer outra postura. Porque fixen fotos moi bonitas para quen se deixou, pero non se deixaban. Non se deixaban porque eles querían a que os pais os viran ben iso. É que non che salira unha foto así un pouquinho oscuro ou que lle unha sombriña na cara ou tal, Dios te libre. Porque entonces aquilo xa era unha mancha e non eso. Porque mira, ao principio, mira, nin había peluquería, nin había ramos, nin había transportes, non había nada. Entón facían as bodas nas casas. Pero xuntábase moita xente, porque iba o pueblo inteiro ás bodas. E había pueblos que facían unhas bodazas enormes. Matabas o becerro, matabas as ovellas, matabas o que se podía na casa, pero facías todo de casa, ali todo de casa. Despois, como non había daquelas onde conservar as carnes, nin cousa nenhuma, porque nin había congeladores, nin había nada, ali mataban o becerro, pero despois o becerro había que comelo, entón botaban ali 2 ou 3 días comendo naquela carne, había cociñeiros que se dedicaban a cociñar así para as bodas, entón chamaban aqueles cociñeiros, botaban ali 2 días cociñando, carne dunha maneira, carne da outra, carne dunha maneira, carne da outra, e veña te digo, vale. E despois non había máis nada, nin había unha festiña de nada, nada, así, todos berraron uns cos outros, tirarlle pan uns aos outros, e así esas comedias, non? Despois xa foron vindo ir aos restaurantes e esas cousas todas, xa se espabilou un pouquiño máis todo, non? Non só unha cousa, todo. Eu fixen de peluquera, fixen de florista, fixen de todo. Eu vestías a todas, tiña que maquillalas, tiña que peinalas, tiña que facerlle un ramo, chegar ali non había ramo, e ir á horta do que había, facerlle un ramo. E así foi a miña vida. A ver, a miña fotografía deu-mo todo. Deu-mo todo porque foi o que traballei toda a vida, a parte de que todo me gusta, e todo me gusta facer e eso, pero o máis principal que eso, pois, foi a fotografía porque era o que me daba de comer. E
E fixen moito, que a fotografía fixen moito, e iso porque eu arreglei a casa de xente toda, porque cando fun para ela só tiña o casco de fora. E eu acabei de arreglar, eu criei os meus fillos, dei unha educación, gracias a Dios. A miña filla está traballando en educación, agora xa podía estar jubilada, pero ainda non se jubilou. O meu fillo gustoulle sempre a música, sempre estuvo tocando, sempre estuvo traballando, gracias a Dios. Formouse na música, leva moitos anos con a Academia en Ourense, está moi ben, gracias a Dios. E deso saliu todo, da fotografía saliu todo. Despois en Xinzo vendín todo e vim para aquí, e aquí estou na gloria bendita. Pero coloquei os cacharros cando me jubilei e non volvín coller a cámara. Porque dixen, jubílome, e xa está. Gustábame facer de todo, o que pasa que o paisaje, que facía eu con facer fotos de paisaje? A quen as vendía? Inda caro custaba de outra maneira, porque daquelas, como estaban acostumbrados cos fotógrafos que había daquelas aquí, iban ás festas, facían fotos, pero non cobraban. Non cobraban nada. Despois, que lles iban comprar ali. Pero ali iba quen iba. E ao mellor ainda che se encargaban e despois non iban por elas. Bueno, aí era unha fatalidade. Porque moitísimas quedaron. Porque claro, nas festas vas non tes nin tempo de cobrar, nin cousa ninguna, porque vas facendo según ches piden e tal, pedindo-as eles. Non facéndoas tú como facía o rizo, porque o rizo facías así de eso, e despois, pero ao mellor vendía máis así que de outra maneira. Sabes? Porque así collían a de sorpresa ou tal, pero moitas veces facían grupos de fainos tanto, fainos unha para cada un tal, pero facíanlle unha para cada un, pero despois viña un por elas ou dous. A ver, eu daríalle, o máis grande consello que lle daría é que fora formal sobre todo, nos tratos, nos tratos da xente e nos tratos de compraventa, como se suele decir, amable, sobre todo, e servicial. Ese era o máis grande consello que lle daría. Porque a min foime moi ben facendo eso.